O Plan Concellos da Deputación de Pontevedra aporta neste ano a Cambados máis de 500.000 euros. Desa cantidade sairá unha partida para renovar por completo o campo de fútbol de Castrelo. A reforma dará respiro á masificación de equipos que xogan cada fin de semana no campo do Pombal. Unha renovación total do campo para poder utilizalo e para poder practicar o deporte aquí neste estadio que hasta o momento estaba infrautilizado e de feito o equipo de fútbol do Beiramar estaba xogando no Pombal en Cambados. Pois vamos a poder ter aquí en Castrelo un campo que sí, que tamén o comentamos, que non só vai a ser para a parroquia de Castrelo, sino que tamén vai a servir para desahogar a sobresaturación que hai no Pombal. Nestes momentos hai equipos de fútbol que ali non teñen espacio e non teñen horas para poder practicar deporte. Son moitas as melloras que se levarán a cabo no campo. A máis importante é no terreo de xogo, que na actualidade está impracticable, pasará de terra a herba artificial. El proyecto consiste en un tepe de césped artificial de última generación. Evidentemente para la instalación del césped va a hacer falta los movimientos de tierra correspondientes para conseguir los niveles del campo. Y en el entorno del campo se hará todo un camino, ¿no?, para poder disfrutar del fútbol a pie de campo. Las gradas se va a tratar de, ya se ven que están en un estado, si bien son resistentes, ahí tienen problemas en la cubierta y en la zona de protección de los vientos y de las aguas de lluvia en los laterales, que se tratará de cubrir. O equipo da localidade, o Beiramar, actualmente xoga os seus partidos no campo do Pombal. Segundo o seu vicepresidente, seguir xogando fora de Castrelo fai que o club perda aficionados e patrocinadores, o que faría imposible que o club seguise existindo. O Beiramar en Cambados, nin económicamente, nin de ningún outro xeito é viable. Falta de socios, falta de publicidades, é imposible xuntar o presupuesto que fai falta por un ano. A obra está prevista que se execute no 2020 e tería unha duración de entre 3 e 4 meses.